Lousame viviu esta pasada fin de semana a súa festa do deporte, coa entrega de premios a aqueles deportistas, clubs e entidades do municipio que máis destacaron ao longo do presente ano 2018. O acto desenvolveuse no auditorio da Casa de Cultura e el asistiron ao redor dunhas 150 persoas. No evento, organizado polo Club Lousame Deporte e o propio Concello, premiáronse a un total de 39 entidades deportivas, asociacións e deportistas locais. Que aquí hai xente que non é consciente de todos os que hai en Lousame, no teu concello arredores, hasta que empezas a nomealos a todos. Temos veteranos que xa nos acompañan sempre aquí, veteranos, en diferentes modalidades e que ten que haber ainda máis, pero que estamos moi orgullosos deles. Os premios máis importantes para os mellores deportistas de 2018 recaeron nos corredores Marcos Mallo e Fernando Fernández Dete e tamén no piloto Brais Mirón. Tamén se deron varias mencións especiais. Unha delas, se cadra a máis emotiva, foi para o atleta José Manuel Cés Romero, coñecido como Jori, polo esforzo e superación persoal. O Club Lousame Deporte aproveitou tamén o evento para presentar a nova sección de montañismo do club.